Todos os organismos envellecemos. A esperanza de vida actual roda os 80 anos. Isto foi posible grazas ao increíble avance que sufriron o campo da bioloxía e a medicina, como por exemplo o descubrimento da penicilina, sobre a cal se sustentan moitos medicamentos. Aínda que é certo que moitas persoas nunca se viron obrigadas a tomar ningún tipo de medicamento, grazas a que vivían nunha aldea con aire limpio e ao exercicio continuo que realizaban traballando. Isto proporcionaba a saúde suficiente para incluso superar os 90 anos de vida. Bueno, carallo, bueno, nos nosos tempos non había pastillas de unha clase. Se queríamos, tomábamos unha copa de aguardiente e andando. Existen varias teorías acerca de por que ocorre o envellecemento nos seres vivos, dende a teoría de desgaste dos órganos e dos texidos, que se basexa en que as células que compoñen o noso corpo, con paso dos anos, vanse estropeando, ata que é imposible que se regeneren. Outra teoría importante é a teoría dos xenes, na que supostamente existen uns xenes que son o que se encargan de facer envellecer o corpo. Este proceso de envellecemento consiste na deteriorización paulatina do corpo, que vai perdendo eficiencia pouco a pouco. Actualmente é imposible burlar o proceso de envellecemento, e moito tería que avanzar a medicina para que isto fora posible. Pero si é certo que existe un elixir que leva moito tempo co ser humano, o viño. Concretamente, atopáronse restos de viño en vasixas pertencentes ao 5400 a.C. Estudos realizados a diferentes especies demostran que o viño tinto é capaz de conseguir alongar sensiblemente a vida dos seres vivos. O culpable disto, según un estudo realizado pola Universidade de Harvard, é o resveratrol, que aumenta o abastecemento das enerxías da mitocondria, a célula encargada de exercer de motor do corpo. Pero ese non é o único factor determinante, Miguel, porque según outro estudio realizado pola Universidade de Cornell, demostra que como se cría unha dieta con calorías xustas, para a vida é capaz de alongar a vida de certas especies ata un 33%, facendo que os seres vivos se conserven máis xóvenes e que sufran menos enfermidades relacionadas co envellecemento e coa deteriorización do corpo. En resumo, se queredes aumentar o vosso tempo de vida, debedes de beber unha copiña de viño, como di meu amigo Miguel, é unha boa dieta. Con este vídeo, o meu compañeiro Adrián e eu quixemos facer referencia ao capítulo En busca de Matusalén, do libro Os dados do reloxeiro, escrito por Xurxo Marín. Así que xa sabedes, se queredes vivir moitos anos, debedes levar unha dieta saudable e xusta, pero aínda así podedes permitirvos algún capricho de vez en cando. E andando.